Veña, imos con unha pregunta sinxela. De que mineral imos falar hoxe? Correcto, hoxe vou vos falar do estaño. O estaño é un mineral que todos coñecemos polo seu uso nas soldaduras. Pero, ademais, precisámolo para a vida diaria e na transición enerxética. Emprégase, por exemplo, para facer procesadores. Atopámolo tamén nos teléfonos móviles, nos paneis solares ou nos vehículos eléctricos. Unha das vantaxes do estaño é que ten un punto de fusión moi baixo, polo que o seu uso e manipulación resultan relativamente sinxelos. Por iso foi un dos primeiros materiais utilizados para facer ferramentas. A medalla olímpica da nosa Ana Peleteiro en Toquio tamén leva estaño, porque, mesturado co cobre, danos bronce. En Galicia, temos reservas de estaño e dos seus metais asociados na provincia da Coruña. Como vedes, o estaño é imprescindible para avanzar cara a un futuro máis verde e sostible. E dende Galicia podemos colaborar con ese futuro. Deixovos con un dato que vou desfrutar. O estaño resiste moi ben á corrosión. De feito, as nosas conserveiras utilízano nas súas latas.